O PP de Sanxenxo xa ten candidato. Telmo Martín, o actual alcalde da vila, optará a reelección nos vindeiros comicios de maio do 2019. Nunha rolda de prensa, Martín conversou cos xornalistas e admitiu que este mandato comezou de maneira nefasta, aínda que agora, despois dos 18 meses que leva na alcaldía, parece que rematará de outro xeito. Bueno, eu destacaría que nestes 18 meses que levamos ao frente do goberno local de Sanxenxo demos a volta a unha legislatura que empezou moi mal e que estamos, fixemos a história, vamos seguir facendo lógicamente hasta maio, pois traballando moi duro para cumprir cos compromisos que adquirimos naquel momento. Esforzo, constancia e traballo son as premisas que o Popular destaca para conseguir facer de Sanxenxo un referente turístico durante os 12 meses do ano. Este é tan só un dos obxectivos que o rexedor de Sanxenxo se marca para o vindeiro mandato, no caso de resultar elexido, aínda que non o único. O polígono e o colexio de Vilalonga tamén centrarán boa parte dos seus esforzos. Destacar dous que para min son moi importantes e tamén son posiblemente os que máis tempo lle tuven que dedicar, que é a posta en funcionamento do Parque Empresarial de Nantes e que por fin se vai a construir, espero que xa neste semestre que estamos se comecen coas obras, pero é moi importante que se vai a construir o novo colexio de Vilalonga. Pero, sobre todo, o máis importante é que ese colexio ten que estar en funcionamento para o curso 2020-2021, como así o confirmou tamén o outro día, bueno, cando viñera aquí o conselleiro, e próximamente o confirmarán tamén, que sabedes como un cambio de conselleiro, que hai unha consellera. Por lo tanto, eses dous temas, hai moitos máis, como ben sabedes, agora. Martín mostrouse tranquilo e agradecido pola confianza depositada dende as filas do seu partido e recoñeceu que agora toca poñerse a traballar para continuar elaborando un equipo de traballo que permita acadar os obxectivos que demanda a cidadanía de Sanxenxo.